Fervenza de Segade e Fábrica da Luz. Ao seu paso por Segade, o río Umia realiza un gran salto de 30 metros de altura sobre unha superficie rochosa, a cal podemos ver completamente pulida polo efecto de erosión continua ao longo dos anos. É un lugar coñecido como Fervenza de Segade. Con precaución, podemos descender ata a mesma canle do río e observar a magnífica paisaxe. No verán, a calma e o pouco caudal das augas crean unhas pozas, ideais para o baño e o mergullo. Mesmo ao lado podemos observar as ruínas da antiga central hidroeléctrica de Segade, vestixios das orixes da electricidade en Galicia. Aínda que xa en 1889 funcionaban unhas 16 centrais en todo o país. Esta central ofreceu os seus servizos durante máis de 50 anos, ata que Fenosa a cerrou en 1955. Hoxe, o municipio ten como obxectivo que este enclave se converta nunha zona de desenvolvemento turístico e un referente do turismo industrial da provincia. Pazos e casas grandes barrocas. Os pazos e as casas grandes son un elemento histórico e patrimonial dende hai moitos séculos en Galicia. Os propietarios destas vivendas eran fidalgos, membros da baixa nobreza que vivían das rentas e chegaron a acadar gran poder e relevancia. Debido a isto, moitas delas contan con escudos heráldicos. Están construídas na pedra máis abundante en Galicia, o granito, polo que a dureza do material A igrexa de Santa María de Caldas. Na travesía da Ana Urraca atópase a igrexa de Santa María de Caldas. A construción orixinal é románica, do século XII. Mais, como todas as igrexas románicas do concello, sufriu importantes reformas e engadidos, como a capela de San Diego no século XVII e a do Carme no XVIII. A tradición popular conta que a igrexa románica foi destruída cando Almanzor dirixiu a Casa do Concello. Na entrada da vila de Caldas, no número 1 da Rúa Ferreiría, encontramos a Casa do Concello, o principal edificio administrativo da localidade. É unha edificación feita en perpiaño granítico, cuxo estilo e cronoloxía son descoñecidos. Presenta unha planta rectangular con 2 andares e cuberta a 2 augas. Balneario A Cuña. Este edificio privado dedicado ao servizo hoteleiro é o Balneario A Cuña, unha das grandes casas de baños de Caldas de Reis. As primeiras edificacións datan do século XIX, mais a construción actual, de estilo modernista, é de 1906.
Río Umia. O río Umia transcorre ao longo de Caldes de Reis, con abundante caudal e unha conca de 404 km cadrados xunta as súas augas coas do Atlántico na ría de Arousa. No seu paso pola localidade bordea a Carballeira, o Xardín Botánico, a Casa do Concello e as Casas de Augas, denominadas Balneario Dávila e Balneario A Cuña. A súa importancia actual Muiños de auga. Estas construcións que podemos observar en abundancia ao longo de toda Galicia son os muiños de auga, unha mostra de arquitectura popular, cuxa estrutura é moi semellante á afianzada na Idade Media. Os muiños utilizábanse para moer cereais e, aínda que existen dunha tipoloxía variada, en Galicia, debido á abundancia dos ríos, os máis frecuentes son os de auga ou hidráulicos. Estes casas modernistas e eclécticas. A Casa de Lograno Salgado é un exemplo de palacete modernista e estilo ecléctico. Foi construída en 1897 polo enxeñeiro Genaro de la Fuente, nun estilo que combina variados elementos arquitectónicos e decorativos. É un edificio Fonte das Burgas e outras fontes.